Parabéns, estamos xa. Ollollo, estamos preparados? Un segundo. Sí. Ben, aquí remata o acto coa actuación xa que logo deste grupo musical que se ve que é un proxecto de centro que permanece no tempo porque leva actuando neste festival desde o primeiro momento, porque, como noutros moitos casos, detrás hai un profesor que posibilita estes traballos tan vistosos no centro educativo. Por suposto, garantir a continuidade dun grupo musical non é moi doado se non está ese profesor detrás. Por tanto, un grande aplauso para o profesor responsable e para o grupo musical. Temos que facer unhas probas. Que se non diga, por o que será. En primer lugar, quería agradecer a todos vos, sobre todo aos meus compañeiros, que sempre un placer estar con eles, e a Miguel Ángel en especial por axudarnos tanto. Sí.
Esta era unha versión dun grupo que se chama Marea, pero estaban preparando sus cativos por facer hotel. Moitas gracias. Bueno, vamos a ver, antes de empezar, un momento, antes de empezar, a ver, temos que ser serios, vimos a actuar coas cancións do concurso, por lo tanto, imos a escoitar a canción gañadora cunha preciosa letra, pero ese é o noso programa, cantar a canción do concurso. Por lo tanto, con esta canción rematamos, benvidos a todos e ata outro día. Hola, ¿se escoita? Hola? Hola. Perdón.
gracias por vuestro ritmo, gracias por su